Segundo os nacionalistas, esta publicación municipal non é máis que un panfleto electoralista do PP, polo que non debería estar financiado con fondos públicos. Non é máis que propaganda electoral, polo tanto, parecenos unha vergoña que sexa pagado con cartos de todos os veciños. O PP o que está aproveitándose da súa situación no Concello para sacar un panfleto con fins puramente propagandísticos. Ademais da utilización electoralista da revista, critican os seus contidos, din que se venden proxectos aínda sen concretar como o futuro centro de remo ou a rehabilitación do Pazo de Goiáns que non está en condicións de ser visitable. Parecenos unha vergoñento todo o que recolle, empezando xa pola imaxe do Club de Remo, vendendo continuamente unha foto dunhas instalacións que son hipotéticas, porque ni siquiera se empezaron a construir, e entón é o que consideramos. Tamén recolle, nunhas páxinas do interior que ven o Pazo de Goiáns como un lugar a visitar. Temos que recordar que aquí, por parte do Partido Popular, o Pazo de Goiáns estuvo abandonado durante 8 anos, e agora méteno no panfleto como un lugar a visitar, cando o único que lle fixeron por el foi quitarlle as cubertas e teñeno todos a plásticos, manga por ombro, ou seja, que non ten moito que ver neste momento, por iso que non ten sentido que o metan como un lugar a visitar. Insisten os nacionalistas en que moitas das obras que recolle xa estaban orzamentadas ou en proxecto hai varias legislaturas e que moitas delas nin sequera chegaron a término nestes case 8 anos.